Ola bonituras, son Mónica de Libros e Outros Contos e hoxe veño a falarvos de algunhas das miñas lecturas favoritas. Bueno, pois estou aquí outra vez a falarvos de libros, como non, e a darvos un pouco a vara e vou falar das miñas lecturas favoritísimas que hai na miña biblioteca, mini biblioteca, vale? Comezo por este é o meu libro favorito do mundo mundial, O lápis do carpinteiro de Manolo Rivas. Está super bello, super suliñado, pero é que é destes libros que volvo a el sempre, todos os anos o releo. E é unha maravilla, pois vai sobre a Guerra Civil en España, vale? Sobre o protagonista e o doutor da Barca, que é apresado polas súas ideas. E tamén conta un pouco unha historia de amor e todo o que pasa coa súa estancia en prisión, a xente que coñece ali, etc. É un libro que é poesía pura, o sea, ten frases memorables, ten escenas de moita tristura, pero tamén outras de profunda esperanza. Para min é o meu libro de cabeceira e xa vos digo, volvo a ele sempre que poido. Eu de poeta escribín aquí: asasinar é un delito tanto para un home como para un estado, pero isto vino copiar de algures porque non é meu, non sei. Cando era nova escribía así, nesta letra tipo graffiti. Seguinte, vou-vos presentar dous seguidos, vale? Os dous son da editorial Bahía Edicións e os dous son moi curtiños. Un é de Eli Ríos, Remexido de Patacas, e o outro é de Emma Pedreira, As Fauces Feroces. Para min, demóstrase que alguén é boa escritora cando é capaz de escribir en tan pouquiñas páxinas, porque Remexido de Patacas non chega ás 80. Unha historia que funciona, que engancha e emociona. Estas dúas escritoras galegas fano xenial. Ademais, son historias sempre super innovadoras, super feministas, eu recomendo volas moito. Remexido de Patacas, pois, é unha muller que está pelando patacas e de repente pois as patacas fálanlle, dinlle cousas da súa vida. Ademais, a portada pois é de Nana Ark, que é a veciña, e en As Fauces Feroces pois é a historia de amor, ou varias historias de amor, de unha muller nada convencional, que rompe un pouco pois eses estereotipos que nos queren marcar dende a sociedade, e está xenial. Así que ledeas moito, moito, moito. Outros dos libros que vos presento xuntos, porque son da mesma editorial, que é Galaxia, son Senlleiras, de Antía Yáñez, e Berta Dávila con Carrusel. Senlleiras é unha maravilla. É un libro duro, pero necesario. Vai do maltrato cara a muller en diversas épocas da vida a través de dúas protagonistas que, ao final, pois, non vou a descubrir por qué, están relacionadas por algo. E está moi ben, engancha dende a primeira páxina, moi ben contado, e ademais conta cousas que son necesarias de ler e de escribir. E despois está Berta Dávila, que con Berta Dávila pasoume algo que me dá un pouco de pena, que é Carrusel namoroume. O sea, Carrusel era como se eu me vise reflexada nestas páxinas, unha cousa moi rara. Ademais, a música da que fala a protagonista pois é música que me gusta a min tamén, situacións que fala a protagonista pois igual son situacións que poden un pouco semellarse á miña, e era como, sentirme reflexada neste libro. Vai dunha escritora, é unha novela super intimista, vale? Porque é a escritora, dificultade de seguir o proceso creativo, tamén vai sobre as enfermidades mentais, a reflexión sobre a familia, pero é basicamente a reflexión dunha persoa sobre a súa vida. E é unha maravilla. Entón, gustoume tanto que collín Illa Decepción, que é o seguinte libro da autora, como se fose a Biblia, e que pasou? Pois que non me gustou. Iso que segue pois un pouco a narrativa deste libro, pero algo me fallou, entón pois levei aí un pouquiño de decepción, pero xa vos digo, os libros son sempre gustos obxectivos. Obxectivos non, subxectivos. Gustos subxectivos, é dicir, que a min pode me encantar un libro, vos odialo, vos podedes odiar un libro que a min me encante, e iso é a maravilla da literatura. Señoras, porque se todas pensásemos igual, menuda merda de vida. Non me gustaría vivir así.
O seguinte é a Sociedade Literaria do Pastel de Pel de Pataca de Guernsey, o título, bueno, non puideron elexir un máis curto, non? E está escrito por Mary Ann Shaffer, pero esta persoa morreu antes de rematar, e foi a súa sobriña, Annie Barrows, quen lle dou as últimas pinceladas. É unha maravilla de libro. Vou vos dicir unha cousa, non hai persoa neste mundo a que eu lle falase deste libro, o lera e me dixera, non, Mónica, non me gustou, non. Todos me dixeron, namoroume, é unha historia preciosa, eso que vai sobre pois, a ocupación alemá na Segunda Guerra Mundial, e son, pois, en principio, historias moi tristes. Pero o libro non é nada triste, o libro é super tenro, super sentimental, vai dunha escritora tamén. Tamén vos aviso que é todo en maneira de carta, e vos diredes, aburrimento máximo. Eu tamén o pensei, pero non. É unha maravilla, son as cartas que esa escritora se escribe pois, con un clube de lectura dunha illa, e as cousas que se contan nesas cartas. Bueno, mirade, dulzura pura. Eu, de verdade, convido-vos a lelo, e se non vos gusta, ia vos dicir que vos pagaba o libro, pero non tanto, pero, bueno, non sei, mando-vos un corazón ou algo así. E por último, Todo lo que no puedo decir, de Emily Pine, este libro lino na cuarentena, é un dos meus libros favoritos e impactoume moitísimo. É unha especie de ensaio, sen ser un ensaio porque é novela, pero é, digamos, a vida da autora. Nela reflexiona sobre temas como o alcoholismo, as relacións familiares, o aborto, o desexo de ser nai e non conseguilo, a violación, o acoso sexual, e ademais faino dunha maneira tan, é dicir, ábrese en canle, non conta as cousas suaves ou para que queden ben, non, contas como son, como as vive, e entonces empatizas tremendamente con ela, é unha novela real, e a min maravilloume, chorei léndoa, rínme léndoa, enfadeime, pois todo o que ten que ter unha novela. Recomendo-vola moito, é de literatura Random House. Hai unha cousa que non vos dixen desta, é que está traducido ao galego por Rinoceronte Editora. É unha editorial que me gusta moito porque fai traducións xeniais ao galego, témolas que ter moi en conta e apoialas moito, porque así poderemos ler na nosa lingua historias maravillosas. E sen máis, creo que mirei todo o tempo onde tiña que mirar, así que un aplauso, Mónica. Sen máis mando-vos quises alotes, espero que estedes moi ben. Que nada, seguímonos vendo, vale? Chao!